Nunha das cancións dese disco chamado Obrigado colaboran o grupo de pandeireteiras Donicelas. As Donicelas. Bueno, pois, Donicelas. Espere, ven aquí, Manolo. A ver, ven aquí. Donicelas de Salceda de Caselas. Donicelas de Salceda de Caselas. Ahí, que ben claro. Con treixadura, por favor. Donicelas de Salceda de Caselas. E así, ata cantas cancións hai no disco? Cantas cancións tedes no disco? 10, 12. E así ata 12 cancións. Precioso disco de treixadura. Neste caso, acompañado nesta canción polas pandeireteiras as Donicelas de Salceda de Caselas.